Dende hai tempo, a Mancomunidade Barbanza Arousa busca posicionar este destino turístico en toda a rede de axencias de viaxes a nivel nacional e internacional, coa finalidade de poñer en valor os principais atractivos desta comarca. E que mellor maneira de facelo que botando man dun dos turoperadores a nivel nacional, máis importante na xestión de grupos e circuitos turísticos, como é Viajes Interrías, principal creador ademais de produtos para grupos e individuais. Tendo todos estes recursos, toda esta oferta turística, o único que nos quedaba era, digamos, empaquetala e poder ser capaces de transmitila ao resto do territorio nacional e tamén internacional. Era un pouquiño o que nos faltaba. Ese é o obxecto deste proxecto, que é, basicamente, dar a coñecer e posicionar o noso produto a nivel nacional e a nivel internacional. Ao longo dos últimos meses, a empresa traballou arreo para coñecer de primeira man todos os atractivos turísticos desta zona, e o resultado foron un total de 65 itinerarios con temática variada, no que destacan as enormes potencialidades desta comarca, moitas delas aínda por descubrir. O potencial en todos os temas, non hai nada que dicir, gastronómico, enoturismo, o sea, cultural, literario. Nos vamos darlle cabida a todas as temáticas diferentes. Temos identificados máis de 40 temáticas e vamos a intentar de metelas aquí neste catálogo, que fixemos un catálogo creemos que bastante potente, ten moitísima información. E dentro desas experiencias destaca principalmente o Camiño de Santiago Orixe. Aquí na comarca do Barbanza Arousa tedes unha oportunidade excelente, unha oportunidade de ouro en aproveitar isto realmente. Creo que este proxecto é un paso moi decisivo realmente para que isto sexa así, e convertir un recurso turístico nun produto turístico que poida ser comercializado no mercado nacional e tamén internacional. O presidente da Mancomunidade Barbanza Arousa, o alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, fixo referencia precisamente á importancia deste proxecto, que persegue dar a coñecer os recursos desta comarca e este destino turístico. Queremos que efectivamente nos coñezan, que traslade, que se trascenda o que é o coñecemento que en Galiza hai da nosa comarca e dese recurso como parque nacional que temos a fortuna de dispoñer e de disfrutar, e que sexa compartido. En esa idea de compartir todo o que queremos, todo o que amamos, todo o que desexamos e todo o que vemos e disfrutamos nós, queremos abrilo a que a xente veña e disfrute e compartir connosco eses moitos elementos que están para seren vistos e visitados. Dende a entidade supramunicipal agradeceron tamén o apoio e a ampla participación das empresas asentadas no territorio, axudas sen a cal sería imposible levar adiante este proxecto, que nace con grandes expectativas de futuro.